Abrimos páxina de saúde falándose de algo que nos afecta sobre todo as mulleres, pero os homes tamén cando chega o verán e se nos hinchan as articulacións, o síndrome das pernas cansadas. Vostede nota máis cansancio nas pernas cando é o verán? Para nada. Sí, quizá máis no inverno, co frío. É o mesmo en verán que inverno. A ver, no verano, se camiñas moito, sí. Co calor sempre vai a peor. Isto é un sin vivir. O que pasa é que hai que facer ejercicio todos os días. A parte de atrás, quizá musculoso, a pantorrilla. Sobre todo das rodillas. Como se non tuveras forza nelas. Doemos muslos así por atrás. Para descansar as pernas, tómame un pouquiño no sillón. Hacer un poquito de ejercicio, nada máis. Agua fría, calmantes. Poño as pernas en alto. Nadando moito na playa, na agua do mar. Deitarme a dormir. Escribía, sí, no, médico, sí. Creo que non ten moita cura. No suelo ir al médico moi a menudo. Unha 20, bueno, pois como isto é algo que nos interesa a todos, queremos comentalo con Alba Doval, farmacéutica que nos acompaña. Que tal, Alba, como estás? Ben. Porque non sei se vos decatades, hai, por exemplo, na farmacia que agora a xente vos demanda máis este tipo de cousiñas que agora repasaremos, medias compresoras, etc., porque se nos hinchan as pernas e os pés. Sí, agora neste tempo co calor e todo eso temos moita máis tendencia a que se hinchen as pernas. Isto é por un problema na circulación das venas, un déficit no retorno venoso, que o que fai é que se acumule ese líquido e haxe esa sensación de hinchazón e pesadez. As veas das pernas teñen como dous sistemas para axudar a que o sangue volva hacia arriba, hacia o corazón, que é un sistema de válvulas que se van cerrando ao paso do sangue. Entón, iso fai que non se baixe por efecto da gravidade. E se produce esa hinchazón, non? E se produce esa hinchazón. Claro, para a xente que nos poida estar vendo, Alba, cales son como síntomas, é dicir, de que padecemos, non? Pois esta pesadez, non? Este síndrome das pernas cansadas. Cales son? Pois os síntomas máis habituais son hinchazón, esa sensación de cansancio, pesadez, calor na zona. De que notamos aí como as pernas máis pesadas. Sí, ¿no? Esa pesadez, ese calor, picor, calambres, incluso poden aparecer pequenas arañas vasculares, que son esas veniñas que se van notando nas pernas, e incluso chega a ser doloroso, digamos. Ante estes síntomas, o primeiro, cales son as recomendacións, non? Xa temos esa evidencia, non? De que no verán se nos hincha máis as pernas. Eses síntomas, que recomendades? Pois sobre todo os hábitos de vida, digamos. Isto sucede un montón en persoas que traballamos todo o día de pé, todo o día sentados, entonces non hai un adecuado retorno venoso, entonces o que se debe facer é eso, camiñar, facer exercicio físico, evitar usar roupa moi axustada, os zapatos de tacón tamén dificulta ese retorno venoso. É dicir, ahora en veraniño, roupa un poquinho folgada mellor, non? Hidratación, estamos vendo aí. Hidratación por dentro, beber moita auga e tamén por fora, porque a pel tamén sufre con estes problemas circulatorios. Pois son as que máis destacarías, son así as máis, sí. E logo vemos aí aplicar frío e exercicio físico tamén? Sí, o frío vai axudar a contracción das veas, polo que vai favorecer ese retorno venoso. Entón, é algo moi bo a facer cando temos esa hinchazón ou incluso para prevenir. Sí, o exercicio físico mismo, co movimento, coa contracción muscular, favorecenos o retorno do sangue ao corazón. Entón, tamén camiñar, nadar, correr, son moi bons exercicios para evitar. É dicir, que ainda que teñamos traballos sedentarios, no verán tratar de movernos un pouco, aínda máis que no inverno. E logo temos aquí unha serie de cousiñas. Claro, entendo que para aliviar estes síntomas dos que nos estás a falar. Por exemplo, estas medias. Sí, as medias de compresión son como o tratamento máis eficaz para prevenir e máis para tratar este tipo de problemas. Tens que utilizar tanto no verán como no inverno, ainda que, bueno, no verán é nos máis dificultoso, pero isto favorece un montón o retorno venoso, entón vai prevenir esa hinchazón, porque o ideal é colocala ás mañás, entonces prevenir esa hinchazón é máis evitar problemas futuros, como varices ou outras cousas. E os xeles que temos por aquí alivian? Sí. Son bons? Son moi bons. Estes xeles con efecto frío son a base de principios activos de plantas e teñen un efecto frescor. E como se aplican? Como recomendades aplicar? Suelen
Suélense aplicar pois, ao fin do día, digamos, cando xa temos a pesadez, esas pernas cansadas, con unha masaxe de abaixo hacia arriba, dende o Dámonos nocello. unha masaxe de abaixo arriba. Sí, mellor de abaixo arriba, e ten ese efecto frescor que tamén axúdanos á contracción das venas e alivia un montón esa sensación de pesadez. E cando aplicamos, mellor tumbados, un pouquiño cas pernas levantadas. Tamén, levantar as pernas é unha moi boa forma para favorecer que baixe esa hinchazón. Ajá. Sí. Logo, que máis recomenda? É dicir, hai pastillas tamén para hinchazón? Sí, son pastillas a base de plantas, falamos de fitoterapia, sí, que o que son ingredientes teñen principios activos venotónicos que endurecen un pouco as venas, entón van favorecer tamén ese retorno do sangue. É dicir, que a xente que ten tendencia, recomendádelle en verán esas pastillas? Sí, para prevenir, non é un tratamento como tal, pero sí para prevenir que sucedan estes problemas, pastillas, sobres, hai distintos principios. Este caldeiro que temos aquí, para que é? Pois este para aplicar frío. O frío tamén é unha axuda moi importante. Meter os pés na empalangana. Agua con xeo ou auga moi fría e manter os pés para favorecer que baixe a hinchazón. É moito tempo, porque este contraste é duro, non? Bueno, un pouco o que cada un considere, ao mellor hai persoas que lles costa máis que baixe ou non, pero un pouco o que faga falta en cada persoa. Pola túa experiencia, cal é o perfil, non, de persoas que se achegan á farmacia a demandarvos estes produtos? Pois sobre todo mulleres, que é moito máis habitual este tipo de problemas nas mulleres. Non? Realmente. Sí, é por un tema hormonal, sí. As mulleres embarazadas, pois aínda máis, e coa idade empeoran estes síntomas. Bueno, o bo é que temos cousiñas para remedialo, non? Sí, non hai moita queixa con todo isto, pois podemos prevenir, sobre todo antes de que aparezan problemas un pouquiño máis graves, como xa falamos de varices ou tromboflebite ou cousas así. Claro. Pero para previr estas cousas, funcionan moi ben. Pois fenomenal. Pois Alba, moitísimas grazas pola visita aquí ao termómetro. Bueno, nos continuamos.